Chamástesme? Sí, ven. Senta. Mira, Joan. Nós estamos contentos. Isto axudounos a reflexionar e restamos de importancia. Nós tamén temos que recoñecer os nosos erros. Non, foi culpa miña. Bebín demais. Para a próxima non bebo nada. Foi culpa miña por me descontrolar. E xa está. Alégrame que o recoñezas. Sí, iso está moi ben, sí. Pola nosa parte, pois sentímolo moito. Non soubemos escoller ben o instituto. Pro bacharelato, mellor che fora un cambio de centro, pero aínda estamos a tempo. Non. Sí. É igual. Sí, túa nai e máis eu vimos un colexio concertado que nos gusta moito pro curso que ven. Amigos novos, profesores novos... Non quero, saco boas notas, non quero cambios, non fai falta. Joan, serán aires novos que non... Non necesito aires novos. Non, xa, claro, o que necesitas son whisky. Hostia, que non quero cambiar de amigos, quero estar ca mesma xente. Chamamos ao colexio e din que hai unha praza libre. Nós faremos este esforzo económico e espero que o saibas valorar. Pro curso que ven vas ir para ali e punto. Hache gustar, Joan, hache gustar. Os alumnos utilizan tabletas e... Joan, Se me desgracia la vida, eu desgracio cha puta maqueta. Oxalá morras.